Como de costume, para comezar cada episodio do podcast, eu vou comezar con unha pergunta. E a pergunta de hoxe é: por que você acredita no valor do diñeiro de papel? Por si só, diñeiro de papel é só iso. Papel, polímero ou cualquier outro material, impreso con símbolos, números e o selo de unha instituición que a maior parte dos bilións de persoas neste planeta non ten neñún controle real. Por si só, unha nota non ten valor intrínseco. E mesmo así, ese xogo continúa funcionando por causa de unha coisa: a crenza colectiva. Eu traballo e recebo meu salario en diñeiro porque acredito que poso trocar iso por bens e servizos. Loxas, supermercados e vendedores aceitan o meu diñeiro porque eles tamén acreditan que poden usalo para obter outra coisa. Bancos centrais imprimen diñeiro porque acreditan que a sociedade vai continuar acreditando que ele ten valor, ou porque conseguen obrigar esa crenza a se manter. Gobernos garanten ese sistema. Mas, no fin, esa garantía moitas veces é unha promesa e non ouro, nen un activo real por trás de cada nota. Você pode dizer, aínda existe garantía, mas a base de unha moeda directamente ancorada no ouro xa non existe como antes, especialmente desde 1971, cuando Richard Nixon encerrou a conversibilidade do dólar en ouro. E aquí está a ironía. Aquilo que moitos bancos centrais acumulan como reservas, reservas en moeda estranxeira, moitas veces acaba sendo dólar. Então o valor do diñeiro de papel non está no material en que ele é impreso. Ele está no poder político, na confianza social e no medo de perder caso você se recuse a acreditar. Falando de forma directa, o valor do diñeiro de papel é unha ilusión en escala global, sustentada por leis, por forza coercitiva e pela psicoloxía de manada. É o resultado de un sistema de intereses interligados, camada sobre camada sustentando a confianza no diñeiro. Bem-vindo ao lo que nadie te cuenta, onde você vai ouvir verdades que a sociedade non quer que você vexa. Você paga impostos na moeda oficial do lugar onde vive, o dong no Vietnam, o dólar nos Estados Unidos. Você non pode comprar terra con Bitcoin se a lei non recoñece iso. En outras palabras, para viver legalmente, você é forzado a usar o diñeiro do goberno. Salarios e consumo do día a día giran en torno diso. Empresas pagan salarios en moeda fiduciaria. Supermercados, feiras, bancos, contas, tudo é feito para funcionar con moeda oficial. Dong, dólar, yuan, rublo, libra, euro. Se você se recusa a usar esa moeda, você se coloca para fora do sistema de transações. O Estado, o Banco Central e as instituições que aplican a lei protexen a existencia da moeda. Se você imprimir o seu propio diñeiro en un país, mesmo que conseguise convencer persoas a usalo para trocar bens, você aínda pode ir preso por atacar ou enfraquecer a moeda nacional. Unha coisa precisa ficar clara: o valor do diñeiro é en grande parte baseado en confianza, embora non totalmente. E esa confianza non é algo vago, ela é sustentada por instituições. O sistema bancario é onde o diñeiro nasce e circula. Bancos operan con moeda fiduciaria. Crédito, poupanza, pagamentos internacionais. Todos os canais oficiais pasan por ela. Non existe un sistema dominante financiando empresas e movendo o caixa corporativo con unha moeda alternativa. Você pode ter ouro. Você pode ter cripto. Mas para entrar de verdade no mercado, quase sempre iso precisa pasar pela moeda oficial, para gañar liquidez e para criar dependencia dela. A sociedade é estruturada para que se você non usa moeda fiduciaria, você non consegue transacionar de verdade. Non consegue comprar, non consegue vender, e quase perde o seu lugar na vida social. De casamentos a educación, saúde, produción e consumo, tudo está ligado á moeda oficial. Confiar no diñeiro non é máis unha escolla persoal, é unha condición de sobrevivencia social. Diñeiro non é só unha ferramenta, ele é un mecanismo. Tente viver un día sen usar o diñeiro do Estado. Você non compra comida, non paga luz, agua, internet, non paga escola, non paga hospital, non paga aluguel, transporte, non embarca nun avión, non reserva un cuarto. Você practicamente non consegue facer nada. Mesmo que você teña ouro ou cripto, aínda así precisa converter para a moeda oficial para sobreviver dentro desta sociedade. E é aí que está o truque. Ninguén precisa apontar unha arma para você. Mas se você se recusa a xogar, você é expulso do xogo. A partir daí, non é máis crença, é dependência, programada e reforzada por hábito, lei e conveniência. Aínda assim, é preciso ser justo. A moeda fiduciária non existe apenas para controlar pessoas. Ela tamén existe para estabilizar a economía e manter a sociedade funcionando. Sen moeda oficial, a orden das trocas se rompe e a sociedade pode cair no caos. Por qué? Porque se uma sociedade negocia libremente usando ativos demais, o sistema perde coesão. Hoje eu recebo meu salário em dólares americanos, mas o dono do supermercado não gosta de mim, ou não gosta dos Estados Unidos, e se recusa a aceitar dólares. Eu estou acabado. Ou então eu tenho Bitcoin, tenho cripto, eu levo para a feira para comprar legumes. Mas o vendedor nem sabe o que é cripto e não me vende, e eu passo fome. Num nível macro, se um país não é independente no seu sistema financeiro e monetário, ele fica vulnerável, fácil de ser manipulado por outros países ou por outras forças. Imagina isto: você trabalha duro um mês inteiro e recebe algo chamado dinheiro. Só que esse dinheiro é definido por um grupo do outro lado do planeta. Hoje eles dizem que vale um quilo de carne e você aceita. Amanhã dizem que vale meio quilo e você também é obrigado a aceitar. E pronto, você está preso. Por isso, em teoria, cada país precisa de um sistema financeiro e monetário independente para não ser controlado. Mas na prática, os sistemas monetarios do mundo são interdependentes e, para ser direto, muitos dependen fortemente do dólar. Aqui eu estou falando da natureza do dinheiro, não tentando demonizar o sistema de moeda fiduciária. Voltando ao ponto central. A gente precisa entender isto. Dinheiro não é um ativo, dinheiro é dívida. Ativos são coisas reais, noso traballo, noso tempo, casas, carros, máquinas, ferramentas. Dinheiro é un rexistro de obrigación, e cuando a xente gasta diñeiro, no fundo, a xente está trocando promesas entre sí. Na economía moderna, a maior parte do diñeiro nace do crédito. Bancos e o sistema financeiro expanden a oferta de moeda por meio de empréstimos. Empresas, gobernos e persoas físicas toman crédito e o diñeiro aparece como números nunha conta. Mas se o diñeiro está ligado á dívida, entón quen segura diñeiro está segurando unha promesa de outra persoa. E o diñeiro só ten valor en cuanto o outro lado aínda consegue pagar. O sistema só se sustenta porque todo mundo aínda precisa de diñeiro para manter xirando o ciclo de pagamento. Porque o diñeiro é criado a partir da dívida. Por iso, se ninguén traballa, ninguén consome, ninguén toma empréstimo. Ese ciclo desacelera, depois para, e o sistema comeza a rachar. E desde que as sociedades pasaron a ter institucións de Estado, sempre existiu división de clases. Simplificando, existe un grupo que posúe ativos e controla os meios de produción. Eu chamo tudo iso de ativos. Son coisas que tanto guardan diñeiro cuanto axudan a movimentar o fluxo de capital. Xa quen non posúe eses ativos, precisa usar o único activo que aínda ten, tempo e forza de traballo. Sen activos que xeren fluxo de caixa, esa camada é obrigada a vender tempo e esforzo todos os días para gañar diñeiro. Mas aquí está a ironía. O diñeiro que esa camada gaña está en parte preso dentro da propia estrutura de dívida do sistema monetario. Na superficie, parece que o diñeiro está sendo inxectado no mercado o tempo todo. Ou sexa, a dívida continúa sendo criada sen parar, e no fin, ela escorre para os activos, para eses recipientes que armacenan diñeiro. De forma simples, no comezo, o diñeiro é inxectado na produción e nos negocios para impulsionar o crecimento económico, e por tanto vai primeiro para as mans de quen controla os meios de produción, fábricas, empresas, corporacións. Depois que circula, de algún modo, ele tende a voltar para os activos, terra, ações, ouro, cripto. E así, o diñeiro non fica no bolso de quen non ten activos. En outras palabras, os lugares que conseguen guardar diñeiro continúan guardando máis, e os prezos deses activos continúan subindo. En cuanto iso, quen vive de salario é corroído, pouco a pouco pela inflación. Entón, no fundo, o sistema é deseñado para que o diñeiro se mova continuamente para onde ele pode ser armazenado. Você traballa todos os días, todos os meses, todos os anos para gañar diñeiro. Mas tal vez non perceba que iso tamén é, de certa forma, pagar a dívida do propio sistema. Imagina, você paga dívida a vida inteira, encuanto o sistema continúa criando novas dívidas sen parar. Quando é que isso termina? Karl Marx enxergou essa dinâmica e defendía construir uma sociedade que eliminase a exploração causada por um sistema que produz dívida continuamente. Nessa visão, os meios de produção e a força de traballo serían distribuídos de forma ampla, en vez de um mecanismo onde o dinheiro nasce para registrar obrigação sobre a clase traballadora de forma interminável. Muita gente, sem entender as bases filosóficas e económicas, zomba do socialismo como algo inxenuo, vacío, impossível. Mas eles muitas veces ignoran o ponto central. O socialismo, na súa raiz, se coloca contra un sistema que produz dívida sem fim. A gente precisa separar objetivo e método. O objetivo do socialismo, en teoría, não é só bonito. Ele é ambicioso e profundo. Ele mira mudar a natureza da sociedade e, en escala maior, do mundo. Mas a verdade é que nunca existiu un método perfeito para chegar a ese ideal. Muitos países tentaron e muitos modelos mostraron fallas e lacunas. Eu não teño capacidade para dar un veredito final sobre iso. Eu vou aprofundar esa parte en outro episodio. Por agora, vamos voltar ao ponto principal de hoxe, a natureza do diñeiro. O diñeiro é, na práctica, unha especie de corrente, disfarzada de recompensa. Ativos son reais. Diñeiro, en moitos casos, é unha camada de abstración. E a clase media, moitas veces, é a camada que carrega o peso do sistema. Ela segura riqueza e ativos temporariamente dentro do xogo, até que as dívidas se apertan. Ela gaña máis do que a clase traballadora, mas tamén carrega máis dívida. Son profesionais, funcionarios séniores, pequenos empresarios. Eles teñen acceso a investimentos, terra, imóveis, carros, crédito ao consumo, ações. Mas por trás de cada empréstimo existe dívida e, ás veces, unha vulnerabilidade aínda maior do que a da clase traballadora. De certa forma, esa camada é moldada para puxar diñeiro de baixo e concentralo, temporariamente, en activos. Hipoteca, empréstimo persoal, cartón de crédito, investimento con marxen en ações, cripto. E o resultado é simples. Dívida para sustentar a apariencia de suceso, unha clase ambigua, presa no meio. Eles acham que saíron da pobreza, mas na verdade están sendo mantidos alí. Non son pobres o suficiente para receber apoio e non son ricos o suficiente para abandonar o xogo. Por iso, son a camada que precisa correr máis rápido, só para ficar no mesmo lugar. E o detalle máis importante, eles viran o modelo ideal que o sistema usa para fabricar desexo na clase de baixo. Traballadores ollan para cima e soñan en virar clase media. A clase media corre sen parar para non cair de volta. Só o topo consegue sentar e se beneficiar, en cuanto as dúas camadas abaixo corren. A clase media vive unha ilusión de liberdade financeira, mas carrega o peso máis pesado do sistema. Cuando unha crise financeira é deseñada para acontecer, o sistema tenta recuperar activos, apertando o cerco da dívida sobre a clase media. Se você non consegue pagar a hipoteca, o banco pode tomar súa casa rapidamente. Financiamento de carro? Mesma lógica. Un pequeno empresario que colocou casa e terra como garantía e pega unha crise, pode perder tudo. Você traballa, prospera, xunta diñeiro, e entón coloca tudo en imóveis, terrenos, produtos financeiros, ações. Parece real, certo? Mas nun mercado guiado por ciclos, algunhas ondas de hype e liquidación poden destruir tudo. Asustador? Sim. Mas esa é a regra dese sistema. No topo está a elite. Son eles que escreven as regras do xogo e controlan o sistema inteiro. Eles usan ferramentas como taxa de juros, inflazón e os ciclos económicos para emitir dívida, ou para recoller dívida, de acordo con o que lles convén. Se você xa investiu en mercados financeiros, você sabe como eses ciclos están ligados directamente á macroeconomía. Cuando a taxa de juros cai, a bolsa fica verde até perder de vista, e o cripto dispara con velas apontando para o céu. Cuando a taxa sobe, os índices despencan como se caísen nun abismo. Aí ven as ondas, febre de terreno, imóveis especulativos, corrida do ouro, alta do petróleo, bollas de inmobiliario, bollas de seguros. Todo parece un roteiro que ya estaba escrito. Entón, cual é a solución? É simples, mas será que alguén consegue facer? Aí é que está. Simples, você entende as regras e xoga pelas regras. E pronto, você vence. Todo mundo entende que a inflación rouba, aos poucos, o valor do seu diñeiro. Mas ela non bate na súa porta exixindo pagamento. Ela só faz con que, con a mesma cuantía, você compre menos. Hoxe, con o mesmo diñeiro, você compra unha refeición completa. No mes que vén, a mesma cuantía compra unha porção menor. No mes seguinte, você precisa pagar máis para voltar ao que antes era normal. E así por diante. Entón, sim, todo mundo sabe que precisa ter ativos para gerar fluxo de caixa, certo? Todo mundo sabe que ativos seguen ciclos. Tem fase de pump, fase de distribuición. Iso todo mundo sabe. Mas o problema é este. Quase ninguén sabe o momento exato en que os de cima inflaran o prezo e o momento exato en que eles descarregan. Alguén pode dizer, eu non preciso saber o segundo exato. Dá para prever a janela de tempo de cada fase? Exatamente, ese é o ponto. Você non precisa adiviñar o día, a hora e o minuto en que o mercado vira. Você só precisa recoñecer a janela para se preparar. E eu afirmo, tem muita gente que consegue enxergar iso. Muita gente consegue fazer. Então por que a elite continua ficando mais rica, enquanto os de baixo continuam presos? Para responder, eu vou contar uma história. Ela é real, mas eu vou contar de um jeito simples. Numa entrevista ou palestra, perguntaram a Warren Buffett, um dos maiores investidores do nosso tempo: Senhor, qual é o segredo para investir tão bem assim? Buffett respondeu na hora: É muito simples, compre barato e venda caro. A plateia reagiu. Risos, protestos, indignação. Todo mundo como se tivesse sido provocado. E um jornalista perguntou: Espera, se o segredo é tão simples, por que tanta gente fracassa e o senhor ficou tão rico? E Buffett respondeu na hora: Porque a verdade é que quase ninguém quer enriquecer devagar. Todo mundo quer acertar o timing perfeito e dar um all-in para mudar de vida da noite para o dia. Quase ninguém quer investir no longo prazo e construir riqueza aos poucos. Esse é o problema. Gente rica acumula ativos con paciencia. Compra cuando está barato e espera até ficar caro para vender. A maioría das persoas non quer segurar o investimento por anos. Quer entrar nunha operación certeira, como se estivese apostando contra a casa, e depois se espanta cuando dá errado. O ouro dispara, e as persoas corren para comprar, facen fila, pasan horas, esperando que suba máis algúns por cento para vender rápido. Mas ese tipo de movimento só muda a vida se o capital for enorme. E mesmo así, moitas veces non compensa o risco, nen a obsesión. Cuántas persoas compran un terreno barato e seguran por 5, 10 anos? A maioría espera un lugar quente, un proxecto novo, unha febre inmobiliaria. E aí pega empréstimo, entra alavancado, corre para comprar, achando que en poucos meses vai revender con lucro. E entón, quebra. Todo mundo quer bater a casa, mas se fose fácil bater a casa, ela non sería a casa. No mercado financeiro existe unha frase brutal. Coma pelas beiradas, para viver tempo suficiente para comer moito. O que mata a xente moitas veces non é falta de coñecimento, é ganancia. O final do episodio de hoxe pode ter ficado un pouco disperso, mas a esencia é esa. No próximo episodio, a xente vai entrar máis fundo nos ciclos económicos do sistema. Por hoxe é iso. Se iso foi claro e valeu seu tempo, deixa un like. E se você quer acompañar os próximos episodios, se inscreva no canal. Por agora, chao, até a próxima.